A Lonxa de Ribeira renovou a súa colaboración con Amicos para seguir co Hospital de Corais, un proxecto que restaura gorgonias, promove a inclusión social e contribúe á protección do medio mariño. A Lonxa de Ribeira renova a súa colaboración con Amicos, reforzando un proxecto que combina inclusión social, responsabilidade ambiental e compromiso co medio mariño. O acordo foi asinado por Fernando Carreira, xerente da Lonxa, e Xoán España, director xeral de Amicos, nun acto no que tamén participaron activistas ambientais e responsables do Centro de Atención de Amicos. Para nós é importantísimo contar con vos, Fernando, que nos cedades este espacio e que ao mesmo tempo podamos poñer en práctica dúas actividades moi importantes. Unha, a restauración dos fondos marinos e dúas, a integración das persoas con discapacidade. Esta alianza permite continuar co Hospital de Corais de Amicos, situado nas instalacións da Lonxa, onde se rehabilitan gorgonias capturadas de forma accidental durante a pesca. Dende a posta en marcha do hospital, máis de 700 gorgonias foron coidadas, recuperadas e devoltas ao seu hábitat natural, contribuindo á preservación da biodiversidade mariña. Estamos aquí en la Lonja de Ribeira para firmar el convenio de las corales y gorgonias y queríamos dar gracias a la Lonja de Ribeira por estar aquí y recogernos en este espacio tan acogedor. Y a mí me gusta mucho esta labor porque me da inspiración, me gusta recoger para que esté el mundo mejor. O proxecto tamén ten un forte componente educativo e de inclusión. Persoas con discapacidade e alumnado en formación participan activamente na restauración dos fondos mariños a través do programa Dual Natura 2, adquirindo competencias e sensibilización ambiental. É un proxecto ilusionante e bonito, representa moi ben os valores da nosa empresa, que é a da sustentabilidade da pesca e, ademais, o cuidado do medio ambiente, e esperamos estendelo por moitos anos. A Lonxa de Ribeira consolídase así como exemplo de responsabilidade social empresarial, mostrando como a colaboración entre entidades pode xerar oportunidades, promover a inclusión e contribuir á conservación do patrimonio natural.